Boas tardes, benvidos e benvidas a un novo Encontros Naturalistas Online. Recordade que podedes ver esta charla a través de YouTube e Facebook, darlle a seguir e a me gusta as nosas redes sociais para enterarvos das novas actividades que iremos facendo e acordadevos que podedes facer preguntas ao longo da charla. Hoxe imos falar de algo que é moi importante tamén indicar que dende a cidade de Coruña, dende onte, súmase a unha iniciativa que é a iniciativa Slow Light para reducir a contaminación luminosa para que todos podamos ver o ceo estrelado. Pero esta contaminación non só afecta a que nós podamos ver as estrelas, que é algo que é moi importante, senón tamén afecta a moitas outras cousas que hoxe nos vai contar Martín Paulin. Martín é o coordinador do Grupo de Traballo de Contaminación Luminosa da Agrupación Astronómica Coruñesa de IO. Hola, Martín, que tal? Boas tardes. Boa tarde. Martín non soamente leva dende que case dende o 2002, non? Na entidade, na Asociación IO, que levamos moito tempo nos colaborando, que colaboramos algunha vez con vos, e vos tamén traballades porque todos teñamos esa oportunidade de saber moitísimo máis sobre o noso ceo. Paulin non somente sabe moito de contaminación luminosa, senón tamén que pois se dedica a divulgación sobre todo do que é a contaminación luminosa. É decir que no 2018 recibiu o primeiro premio da Federación de Asociacións Astronómicas de España na divulgación astronómica. Eu creo que hoxe imos disfrutar moito da túa charla. Que foi o martes, falamos na radio, disfrutei moitísimo falando contigo, e hoxe imos disfrutar todos do que nos tes que contar. Simplemente, antes de darte paso, volver a recordar que todos podedes facer preguntas ao longo da charla, que logo, pois, ao final, Paulin, pois, nos responderá estas preguntas. Así, sin máis, xa podes empezar cando queiras. Pois moitas grazas ao Grupo Naturalista Hábitat polo convite para colaborarmos máis unha vez. Eu creo que é moi sano e moi importante que as asociacións de diverso tipo colaboremos facendo actividades conxuntamente. Seguramente por aí pase o futuro das entidades de base, das entidades cidadás, pola colaboración, por facermos cousas man con man, non? E neste caso, eu penso que é especialmente importante que unha agrupación astronómica como a nosa, que leva facendo nos últimos anos un traballo bastante intenso sobre a contaminación luminosa para divulgar este problema, colaboremos coas entidades naturalistas, porque a contaminación luminosa é un dos grandes problemas ambientais do noso tempo, un problema maiúsculo, un problema de enorme importancia, e é certo que non está aínda suficientemente na axenda, non? Que deberíamos facer todos un esforzo por prestar máis atención a este grandísimo problema que temos en riba e do que vou falar, pois, dende xa. Vamos empezar xa coa charla, se vos parece. Vou compartir unha presentación sobre este tema que vamos a ver agora xusto, pois, xa estamos preparados. A presentación, quero empezar con esta imaxe, esta primeira imaxe, máis ou menos recoñecible, sobre todo polos que vivimos e somos da Coruña. A Coruña, a súa bisbarra, a súa comarca, vista dende o espazo, dende a ISS, dende a Estación Espacial Internacional, unha fotografía que ten xa uns anos. E para min é unha fotografía moi interesante porque eu creo que condensa nesta mesma imaxe, pois case diría que o mellor e o peor do ser humano, non? Dunha banda, efectivamente, unha imaxe tomada dende o espazo, dende un proxecto colaborativo, un proxecto internacional tan poderoso como a Estación Espacial Internacional, que leva case 20 anos mantendo a xente permanentemente no espazo para facer ciencia.
un proxecto no que cooperan pues, moitas entidades científicas, moitos países, un proxecto que custa moito diñeiro tamén, por suposto, e que demostra de alguma maneira iso, a capacidade humana para facer boas cousas, para superarse, conseguindo imposibles, como podía parecer hai apenas unhas poucas décadas, o feito de estarmos permanentemente habitando o espazo. Non? E ao mesmo tempo esta imaxe revela a estupidez humana en forma da nosa capacidade para a dilapidación e o derroche de recursos. Non? Todo iso que vemos aí, a luz emitida por unha cidade como a Coruña, e a contorna, é luz que está chegando a 400 km de altura, que é onde está a Estación Espacial Internacional. É luz que, en vez de cumprir a misión para que foi colocada na cidade, é luz que está chegando a unha zona na que non debería estar, a 400 km, insisto, por riba da superficie. En vez de iluminar os nosos pés, esa luz está iluminando pois, o exterior da Estación Espacial Internacional, literalmente. Non? E esa luz custa moitos cartos, esa luz custa moita enerxía que deberíamos aforrar, e esa luz está estragando a saúde das persoas e esa luz tamén está estragando a natureza, estragando o medio ambiente. Non? Así que, a vez, esta imaxe demostra as cousas boas que somos capaces de facer e as cousas horrendas, estúpidas, que tamén somos capaces de facer. Non? Convivía, moi brevemente, empezar recordando que é a contaminación luminosa. De forma moi xenérica, podemos definir a contaminación luminosa como calquera efecto negativo que sobre as persoas ou o medio ambiente se deriva do uso da luz artificial pola noite. Non? E que se manifesta de moitas maneiras, pues, en forma de un ceo que resplandece, un ceo que, en vez de estar escuro pola noite e inzado de estrelas, está pues, tinguido de cores amarelas ou laranxas, as que corresponden á luz artificial. Manifestase en forma de cegamento, de efectos de cegamento, esa luz que moitas veces nos cega as persoas, mas tamén, por suposto, os animais, os seres vivos, no seu desplazamento, e, en xeral, a luz que vai onde non debería ir, ou sexa a venta dos veciños, ou sexa directamente cara ao ceo. Non? Toda esa contaminación luminosa, todos os efectos negativos da luz artificial, poderíamos agrupalos en 4 grandes bloques. A contaminación luminosa pois dilapida diñeiro e enerxía e, en consecuencia, contribúe ao cambio climático de unha forma decisiva. A contaminación luminosa róbanos tamén o inmenso patrimonio cultural que é o firmamento nocturno. Afecta, por suposto, a saúde humana e afecta tamén o medio ambiente. Mas deses 4 grandes bloques, hoxe imos falar solamente de 2. É dicir, imos falar sobre todo de como afecta o medio ambiente. Imos pasar moi por riba porque é algo, digamos, transversal a moitos outros efectos e abusos tecnolóxicos de como a contaminación luminosa e a luz artificial incide no cambio climático, en forma desa dilapidación de recursos. Para iso, simplemente un par de datos, non? Ilustrados cunha imaxe dun dos paraísos europeos da contaminación luminosa, como é a Comunidade Valenciana. Pois, segundo datos da Axencia Mundial de Enerxía, en 2005, a iluminación da noite, a iluminación, representaba máis ou menos a quinta parte da electricidade consumida no mundo. O cal quere decir que dentro dese consumo eléctrico global, iluminar a noite representa unha parte moi destacada, moi importante. Todo o que se poida aforrar nesa vía será enerxía que non gastemos e, polo tanto, será enerxía que non será tan necesario producir e, en consecuencia, terá un efecto reducido na pegada nosa, na pegada humana sobre o cambio climático, na pegada sobre a produción de gases de efecto invernadoiro. Un dato moi concreto, en España, ainda que é moi difícil ter datos ou non temos, literalmente, é moi difícil ter os datos absolutamente rigorosos e fiables sobre o consumo eléctrico porque hai unha falta de transparencia manifesta entre as entidades públicas que deberían fornecer esos datos e non o fan. Estímase máis ou menos que a iluminación da noite supón cada ano un gasto de 1.000 millóns de euros en España. Cada ano. E a mí me gusta compararlo con outras iniciativas. Un exemplo que sempre me gusta poñer o que costou a sonda New Horizons, unha sonda da NASA que hai uns anos conseguiu chegar ao planeta nano Plutón e nos ofreceu as millores imaxes que agora temos dese planeta nano e que ainda segue a súa visión. Foi
seguiu máis alá visitando outro corpo nos confíns case do sistema solar. Esa misión New Horizons costou en total alrededor de 600 millóns de euros, máis ou menos, non? Co que dilapidamos en España cada ano en iluminar a noite, poderíamos financiar prácticamente unha misión da NASA dese tipo, non? O cal, pois, tamén dá idea do absurdo dese gasto de iluminación que calquera, bueno, casi todas tamén as estimacións que se fan nos fan pensar que como mínimo un 30%, probablemente un 50%, ou quizáis máis desa iluminación da noite é completamente innecesaria, ou se podría aforrar, estamos falando de aforrar centos de millóns de euros repartidos concello por concello, vila por vila, non? Porque a iluminación da noite e iluminación pública en particular é un fenómeno, evidentemente, que se dá en todas partes e que, en particular, para as corporacións pequenas representa un gasto enormísimo dentro da súa capacidade de gasto global e xeral, non? Para moitos concellos pequenos, o gasto en electricidade para iluminación representa unha mordida moi importante da súa capacidade orzamentaria de gasto anual, co cal aforrar, pois, nun concello pequeno uns miles de euros ou unhas dúcias de miles de euros en electricidade para esa iluminación dos farois, que non son necesarios, pois significaría liberar moito diñeiro que sería máis útil noutros ámbitos, non? Dende logo. E cada un seguramente terá os seus favoritos, non? Puña a fotografía abaixo de Valencia, do Parque Natural do Turia, en Ribarroxa de Turia, unha fotografía que nos cederon os compañeros de Celfos para unha exposición da que falarei logo, pero non foi fallerse moi longe. Esta é unha imaxe máis recente aquí do noso país, a Ponte de Rande, iluminada grotescamente, pois con esta iluminación de colorinchos que lle puxeron aí pouco, non sabemos para que, máis que para facer o idiota realmente e provocar máis contaminación luminosa da que xa había, non? Esta aberrante imaxe que nos achegou aí o mes pasado un amigo e compañeiro da divulgación astronómica, nas redes podedes atopalo como Richie Mann, pois é un exemplo desa tamén grotesca estupidez humana ás veces, ese cariño injustificado polo uso e abuso da luz artificial. Neste caso, ademais, lanzando feixes de luz cara ao ceo que literalmente case poden até poñer en perigo a seguridade aérea nun espazo que máis está próximo a unha zona de influencia aérea como é o aeroporto de Vigo, o aeroporto de Peinador, non? Pero realmente o que máis me interesa falar hoxe é especificamente do impacto ambiental que ten a luz artificial pola noite. E todo pasa por recordar ou asumir que vivimos no planeta no que vivimos, que é a Terra, un planeta que dá voltas alrededor do Sol e que dá tamén voltas sobre si mesmo e que eses dos movimentos de rotación e de traslación pois os someten a un ciclo regular que leva sendo ese dende hai 4.000 millóns de anos que cando empezan a vida na Terra. Non? E ese ciclo regular no que se van sucedendo horas de luz e horas de escuridade que sumados unha tras outra tan algo así como 1 billón de días, 1 billón de noites, moi grosso modo, non tomei esa cifra como precisa e exacta, e a ese patrón regular de alternancia de luz e escuridade se foron axustando todos os seres vivos do noso planeta, todas as plantas e todos os animais. Esa alternancia de luz e escuridade forma parte da esencia da vida no noso planeta. E foi sempre así, até que hai pouco máis dun século empezamos a usar luz artificial para iluminar a noite. Non? E a partir dese momento a noite, e sobre todo a escuridade da noite, a escuridade é a característica fundamental da noite, por obvio que pareza, non está de máis recordalo, empezou a ser barrida do noso planeta. E iso trouxo e trae consecuencias que xa ninguén pode negar sobre o medio ambiente, tamén sobre a saúde das persoas. A luz artificial pola noite afecta a todo, afecta as migracións, afecta ao apareamento, afecta a busca de alimento, afecta a infinidade de cousas. Hai unha base de datos que a IDA, International Dark Sky Association, no seu sitio web, vai compilando todos os artigos, todas as investigacións científicas sobre luz artificial pola noite, as siglas en inglés de Artificial Light at Night, ALAN é un acrónimo que se emprega moi a miúdo nestes temas, nestes ámbitos,
Nesa base de datos se compilan todas as investigacións que van aparecendo, e xa son un lote delas, un lote ben grande delas. John Ballantyne, un destacado membro da asociación, fai periódicamente unha selección dos artigos que se refiren especificamente a seres vivos afectados directamente pola contaminación luminosa. Non quere dicir que sexan os únicos seres afectados pola contaminación luminosa, senón seres dos que xa hai artigos publicados nos que se fala abertamente ou explícitamente do impacto que ten a iluminación artificial da noite sobre as súas vidas. E a listaxe é esta, non está completamente detallada, pero agrupada, digamos, en grupos, é esta que tedes aquí. E realmente case eu podía calar, xa, parar aquí a charla, e quedarnos uns minutos contemplando esa listaxe de nomes, non sei se chorarmos xuntos, porque o feito é que hoxe en día xa sabemos que a contaminación luminosa afecta aos vertebrados, os invertebrados e as plantas do noso planeta, non? Mais imos destacar algúns exemplos concretos que son especialmente interesantes e que nos dan realmente moito que pensar. Case que inevitable, porque é un dos exemplos máis clásicos, máis coñecidos, polas tartarugas mariñas, que é un exemplo máis manifesto desde hai moitos anos, e de feito tamén que leva máis tempo en Estados Unidos en particular promovendo iniciativas de conservación para a protección das tartarugas mariñas, como un exemplo de animal afectado moi directamente pola luz artificial. As tartarugas mariñas poñen os ovos nas praias e cando acaban de nacer emerxen da area e instintivamente van cara ao mar que recoñecen por dúas razóns. Unha delas é a leve inclinación cara ao mar, lóxicamente, que ten a superficie na proximidade do litoral, mais sobre todo porque o mar reflicte a luz das estrelas, a luz da lúa, e en consecuencia, ao reflectir esa luz, o mar brilla máis que a terra, que a superficie da terra. Iso foi así sempre, ata que chegou a luz artificial. Hoxe en día, a luz artificial, en particular, en todo o bordo litoral, fai que a terra brille máis que o mar, literalmente, non? Hai moita máis luz en terra que luz en mar. E iso fai que as tartarugas mariñas, cando acaban de nacer, pois quedan enganadas pola luz das cidades, pola luz dos edificios, e, en lugar de camiñar cara ao mar, se encamiñan terra adentro. Confunden a luz artificial co brillo natural que tería o mar e, en consecuencia, van onde non deben ir. E así morren unha grande cantidade, millóns de exemplares de tartarugas, ano tras ano, pois por ese impacto que ten a luz nas súas vidas, non? E como vos decía, sí que hai, en Estados Unidos hai moitos movimentos en particular, esos que foron algúns deles máis efectivos, de intentar convencer, sobre todo, a urbanizacións e cidades en liñas de costa, onde se produce, son lugares onde as tartarugas poñen os ovos para que minimicen a iluminación ou aposten por unha iluminación que sexa menos invasiva e que, en consecuencia, favorezan a reproducción natural das tartarugas. O exemplo das tartarugas é un exemplo moi claro e moi bonito, mas hai outros moitos máis que dan, que realmente nos empezan a facer, que sexamos máis conscientes do arrepiante e as dimensións arrepiantes que ten o problema da contaminación luminosa na natureza. No caso das aves, que é un dos colectivos máis afectados pola contaminación, hai varias formas nas que eses efectos negativos se producen. Un deles é o dos choques directos por cegamento das aves, dos paxaros, pola luz das cidades. Cegadas literalmente pola luz, moitos paxaros chocan contra edificios iluminados e morren. E hai entidades que fan traballos ao respecto e que intentan crear conciencia entre a cidadanía sobre a importancia que ten esta pequena masacre sistemática de paxaros producida pola iluminación das cidades. Esta fotografía que vedes aquí é unha fotografía dun organismo, dunha entidade que é o FLAP, que de cando en cando fai recollidas deses paxaros e as expón públicamente para crear conciencia sobre o número, mas tamén a variedade, a diversidade
de paxaros que morren de forma rutinaria nas nosas cidades froito da luz. Non? Hai estimacións do FLAP que falan de Norteamérica, só en Norteamérica, algo así como 1.000 millóns de exemplares, 1.000 millóns de paxaros cada ano mortos en choques con edificios iluminados. Non? Mais non é iso, sendo importante, o impacto máis grave, máis lesivo da iluminación artificial para as aves. Non? O impacto máis lesivo ten que ver con como afecta as migracións das aves. As aves migratorias, que en algúns casos mesmo son especificamente migrantes nocturnas, en algúns casos sabemos xa hoxe que para orientarse, para navegar, se guían tamén polas estrelas, como é o caso, por exemplo, das currucas, algo que se sabe xa desde os anos 50 do século pasado. Para todas esas aves quedar enredadas nunha maraña de luz ou quedar cegadas, confundidas, desorientadas polas luces das cidades é un problema importante, un problema moi grande. As migracións das aves require un delicadísimo equilibrio entre as capacidades das aves, entre a enerxía que deben acumular os paxaros para poder afrontar eses movimentos migratorios, mas tamén a dificultade en sí mesma dese movimento, que aconsella que canto menos pese o paxaro, máis fácil será desplazarse. Non? Eu sempre penso nisto como o mesmo que pasa cos corredores de fondo ou corredoras de fondo fronte ás corredoras de velocidade. Non? Se tes moita masa muscular, iso é moi importante para as competicións de pouca longitude, de pouca distancia, porque necesitas moito arranque e moita potencia, máis para as competicións de maior distancia, pois ter moita masa muscular significa pesar moito e significa ter que arrastrar unha carga de kilos innecesaria. Non? Hai ese equilibrio que se nota moito, por exemplo, no corpo dos maratonianos e das maratonianas entre ter a suficiente fibra e a suficiente enerxía como para afrontar unha carreira de 40 kilómetros, máis ao mesmo tempo ser fibroso e delgadiño como para non ter que andar cargando con máis kilos dos necesarios. Non? Pois iso pasa exactamente o mesmo, pero de forma corrixida e aumentada as aves, os paxaros, en particular pensada en aqueles que fan movimentos migratorios de miles e miles de kilómetros, non? O que cruzan literalmente o planeta inteiro de norte a sur nas súas migracións anuais. Non? Se esas paxaros perden o tempo, se van enredando, se van confundindo cada vez que atravesan vilas e cidades, e en cada un deses momentos nos que atravesa unha cidade, pois perde unhas horas ou perden uns días por desorientación e polo efecto un pouco atractor que ten a luz tamén, pois están poñendo en risco literalmente que chegue a bo porto a súa migración. Porque están gastando enerxías e necesidade e van moi xustiñas de enerxías. Porque teñen que ir xustiñas de enerxías para poder completala. Non? É moi probable que boa parte das aves migratorias que se enredan nestas marañas de luz que son as cidades e que é a vida urbana non completen as súas viaxes e morran polo camiño. Non hai ninguén para recollelas e non as vemos físicamente como as que pasan nas cidades e que recolle o FLAP que víamos antes. Non? Ou o mellor si chegan, pero chegan tarde e, polo tanto, xa as súas posibilidades de reproducción e apareamento se reducen drásticamente. Non? Ese efecto combinado é máis difícil o mellor de medir da iluminación nocturna, da ala, sobre as aves migratorias, é seguramente o impacto maior que sobre as poblacións de aves presenta a luz. Non? Hai un exemplo que non nos resulta alleo, que é o das pardelas cincentas, e de feito hai algún proxecto de investigación que referido á zona da Macaronesia, as illas atlánticas, onde as pardelas pois se concentra boa parte da súa poboación en certos momentos do ano, as illas dos Azores, ou o Cabo Verde, ou as Canarias, mas as pardelas tampouco son precisamente descoñecidas para os galegos e as galegas, non? Que é unha das aves víctimas permanentemente da contaminación luminosa, non? Tamén un exemplo de
ave, sobre todo as crías acabadas de nacer, que se desorientan e se confunden pola luz das cidades. Hai moitas campañas en algúns lugares de recollida deses exemplares para tratar de salvalos literalmente, non? O impacto, insisto, da iluminación artificial sobre as aves é brutal e, aínda así, non é o maior impacto que ten sobre o reino animal, non? A luz artificial. Hai un exemplo aínda máis tráxico que o dos insectos. Os insectos representan dentro da biomasa total da Terra, son o grupo maioritario de seres vivos dentro do reino animal. Todos temos a experiencia, todos temos o recordo de ver que pasa polas noites cando prendemos unha luz e como acaba sendo un foco atractor para todos os insectos que o que fan dando voltas alrededor da luz é, como dicía o profesor Chimo Baixeras, a quen tivemos hai uns meses aquí na Coruña dando unha conferencia, unha magnífica conferencia, o que fan eses insectos é perder o tempo, literalmente. Perder o escaso tempo que teñen, na súa vida para facer todo o que fai na súa vida, incluído reproducirse, que é un tempo moi breve, de días, pois perdeno dando voltas alrededor dun farol sen necesidade, non? E os insectos, pois, eu creo que deberíamos velos con moito máis cariño e deberíamos ser educados, non, desde as escolas para terlle máis cariño aos insectos. Porque os insectos lles debemos literalmente prácticamente todo o que comemos. Isto é bo empezar a asumilo e a recordalo, non? Os insectos son o principal axente polinizador que existe na natureza, non? A reproducción das plantas con flores conta tamén ás veces con outros axentes polinizadores, por exemplo, algúns paxaros, algúns mamíferos, máis de forma maioritaria, sen contar tamén outros axentes polinizadores non vivos, non como é o vento. Mas o principal axente polinizador do noso planeta son os insectos. A reproducción vegetal das plantas con flores precisa necesariamente a visita de abellas, de vespas, de formigas, de moscas, de mosquitos, de bolboretas, de abelaiñas, de bolboretas nocturnas ou de escarabellos, que son os que se encargan de poñer en contacto o pole cos órganos reproductores femininos das flores, non? E a partir dese momento, pois, favorecer a produción de froitos que contirán as sementes das cales nacerán novas plantas, non? Froitos que ou ben comemos nós directamente ou ben comen animais que logo nos comemos. Por exemplo, na gandaría vacún, o gando vacún, as vacas, o principal fonte de alimento das vacas en todo o planeta é a alfalfa. E a alfalfa precisa maioritariamente dos insectos para a súa reproducción. Non hai alternativa tecnolóxica, non hai drones, nin hai ningún invento de Elon Musk ou algún outro ser perverso parecido como a él que poida sustituir o papel que desempeñan os insectos na polinización das plantas con flores. Poñer en perigo os insectos é poñer en perigo realmente o conxunto dos ecosistemas, non? Literalmente, neste caso, xogar coas poboacións de insectos é xogar coa comida, non? É algo que desde pequenos nos dixeron que non era unha cousa boa, non? O de xogar coa comida. Hai unha investigación da Universidade de Radboud, unha universidade holandesa, que analizou en 2017, se publicouse, e analizaba a biomasa de insectos en 63 espazos naturais protegidos de Alemanha ao longo dun período que iba desde o ano 89 ao ano 2016. E ao longo dese período, o que detectou esta investigación era un descenso medio do conxunto de insectos do 76%. Foi un artigo publicado hai 3 anos e que causou bastante conmoción, porque non era precisamente o primeiro, hai moitos estudos xa previos e precedentes que falaban da caída do número de abellas, das abellas falouse máis, con certeza no noso ámbito, das bolboretas, das abelaiñas, mas neste caso o estudo era o primeiro que se facía de forma xenérica, analizando o conxunto, digamos, de todos os insectos voadores, non? E esa caída era, insisto, do 76%, unha caída brutal da poboación de insectos
nesas zonas que ademais son espazos naturais protegidos, ¿no? É dicir, en espazos aparentemente protegidos síguese notando o impacto da caída das poboacións de insectos. A causa, hai moitas causas que explican esta caída das poboacións de insectos. Pois, evidentemente, está o cambio climático, está o uso de insecticidas, hai, en fin, moitas causas. Mas unha delas tamén é a contaminación luminosa. E iso quedou especificamente claro con outro estudo, tamén dese mesmo ano, da Universidade de Berna, que analizaba o efecto específico que tiña a contaminación luminosa sobre os insectos. O que fixeron foi poñer nunha serie de campos controlados, uns con iluminación artificial e outros sen iluminación artificial. O que fixeron foi facer recontos das visitas nocturnas de insectos a eses campos para facer, insisto, reconto de cando viñan máis ou cando viñan menos insectos nesas zonas de control, neses lugares de control. E a conclusión foi bastante reveladora, non? Nos campos iluminados, nos campos que tiñan luz pola noite, a presenza de insectos era ata un 62% menor. E iso derivaba nunha reducción na produción de froitos para unha planta que se estudou como referencia que era de un 13%. Da igual un pouco a cantidade, o feito é que efectivamente había unha reducción medível, non? Da produción de froitos debida ao exceso de iluminación que afastaba ou que puña lonxe a algúns insectos neses campos empregados para a investigación. E isto xa é de seu grave porque evidentemente xa temos primeiras evidencias moi claras de que hai un impacto concreto, directo e medible da contaminación luminosa sobre as poboacións de insectos e como iso deriva especificamente en que haxa menos froitos e, polo tanto, menos potencial de reproducción para algunhas plantas. Convén recordar con unha absoluta claridade que a diminución de insectos é un problema ambiental global do planeta gordísimo que non está chegando, que non se está falando suficientemente del seguramente nin nos medios, nin está ainda, desde logo, nas axendas políticas, mas sendo os principais problemas aos que nos afrontamos, baixo o grande paraguas tamén asociado, por suposto, ao cambio climático, mas especificamente a reducción das poboacións de insectos é un dos grandísimos desafíos que ten agora o noso planeta, pero que o problema da contaminación luminosa neste ámbito non se limita só á noite, senón que realmente o impacto da luz artificial pola noite afecta tamén, agora xa o sabemos, a polinización durante o día. Iso tamén é algo que foi recollido non hai moito tempo nun artigo fantástico, tedes aí a referencia do autor, Callum MacGregor, que fixe unha revisión de publicacións xa de investigación xa feitas sobre insectos, polinización e efectos digamos, da presenza ou ausencia de luz. Hai plantas que dependen de polinizadores diurnos que actúan durante o día. Hai plantas que especificamente dependen de polinizadores nocturnos, as abelaiñas, que actúan só durante a noite. E hai plantas que dependen de polinizadores tanto diurnos como nocturnos. E nos ecosistemas todo está en xeral bastante ben medido. É importante que non haxa alteracións nin cambios indebidos nas regras dos xogos xerais. No caso das plantas que dependen dos dous tipos de polinizadores, o que ofrecen é un dobre servizo de néctar. Desde hai 135 millóns de anos, máis ou menos está xa establecida esa relación cordial entre insectos e flores, pola cal os insectos participan na reproducción das plantas con flores e as flores lles ofrecen alimento, lles ofrecen néctar os insectos que os chama a atención, o que facilita ou que os convida a visitar as flores para cargarse do alimento que estas lles fornece. No caso das flores, como dicía, que dependen de polinizadores diurnos e nocturnos, o que ofrecen é un dobre servizo de néctar, ofrecen unha dobre quenda de produción de néctar. Ofrecen néctar para os insectos de día e ofrecen néctar para os insectos de noite. Que sucede cando os insectos de noite non visitan as flores porque están afastados desas flores pola luz artificial, porque a luz artificial os larga fora, os manda fora, ou non visitan
tan debidamente esas flores polo impacto desa presenza da luz. Pois que esas flores, o seu néctar non vai ser consumido. Non vai ser consumido durante a noite. Van a quedar cargadiñas de néctar durante a noite e vai quedar íntegro o servizo nocturno para os visitantes matutinos, para os visitantes da mañá. O servizo de cea queda dispoñível para o servizo de pequeno almorzo. Non? E, en efecto, así é. Esas flores que non viron consumido o seu néctar quedan cargadas del para que pola mañá os insectos que as visiten poidan consumilo. Pero, claro, se queda o seu néctar íntegramente sen tocar, hai moito alimento dispoñível e, polo tanto, o insecto pode quedar xa quizáis saciado, pode xa consumir o néctar que precisa e non se vai obrigado a visitar máis flores, porque xa esa primeira flor xa lle deu todo o que necesitaba. En consecuencia, non vai facer máis visitas de flores, non vai visitar máis flores e non vai a poñer en contacto unhas flores con outras, que é a base ou a esencia do funcionamento da polinización. Ese néctar queda intacto, que quedou intacto da noite, está estragando, complicando as delicadísimas redes de relación tamén da quenda da mañá. Haberá máis néctar que demanda de néctar, eses insectos diurnos terán menos traballiño e, polo tanto, porán, insisto, menos en contacto unhas flores con outras. Alterar as condicións dos ecosistemas nocturnos afecta tamén e decisivamente os ecosistemas diurnos ou as poboacións diurnas. Acabar coa oscuridade da noite ten tamén consecuencias ambientais moi graves a plena luz. Mais sobre insectos, un exemplo que nos gusta moito recordar, queda case lanzado como pregunta: cando foi a última vez que vistes un vagalume? Non? Os vagalumes empregan esa emisión de luz dentro dos seus rituais reproductivos. O sinal de recoñecemento entre machos e femias. Non? Mais para que se vexe esa luz, necesitamos a escuridade. Nun ambiente no que haxa niveis de luz ni siquiera demasiado altos, as luciñas dos vagalumes, dos lucecús, non terán moita utilidade e, en consecuencia, os vagalumes van quedando confinados ás zonas máis escuras. Non hai tanto tempo, todos temos a experiencia moitos temos a experiencia de ver con certa facilidade vagalumes nas silveiras. Mesmo en espazos relativamente próximos como mínimo a vilas, mesmo tamén a cidades. Non? Espazos non demasiado afastados da presenza humana, porque hai non tantos anos a presenza de luz non era tan clamorosa como é agora. Non? Agora, as cidades e as vilas forman un continuo de luz, unha mancha de luz que o inunda todo. E, en consecuencia, encontrar lugares onde a escuridade natural se manteña de forma prístina é cada vez máis complicado. Sabémoslo ben os aficionados á astronomía, mais sábeno tamén ben os paxaros e os vagalumes en particular. Non? A presenza de vagalumes tamén, por suposto, afectados por outras causas que obviamente dificultan a súa existencia en tempos modernos, e volvemos ao cambio climático, os insecticidas e a todas as causas que imagineres, mas a contaminación luminosa é unha máis, que incide sobre a súa presenza de forma, ademais, moi obvia. Non imos ver vagalumes na Praza de María Pita ou en ninguna praza grande de ninguna cidade, ni cousa que se lle pareza. Non? E hai un exemplo máis de insectos que a mí me gusta tamén recordar e citar, e que tamén ás veces tamén nos resitúa os humanos dentro das nosas, ás veces, dentro do noso orgullo, ás veces injustificado, non? Que é o escarabello peloteiro africano, que é o primeiro insecto, o primeiro invertebrado, literalmente, que se sabe que se orienta guiándose polo océano. Esta investigación, hai uns anos, foi obxeto dun destes premios Ig Nobel, que neste caso, ademais de facer a coña, de a piada destas investigacións que aparentemente non serven para nada, mas esta en concreto creo que é unha investigación enormemente reveladora, non? Polo que ten de asombroso poder demostrar
demostrado con un rigor científico absoluto que efectivamente un insecto como os escaravellos se conseguen orientar polas estrelas. Neste caso, non por un elemento concreto como é a banda estrelada da Vía Láctea. Non recoñecen patróns de constelacións, como pasa co caso das aves, o caso das currucas, por exemplo. O que recoñecen os escaravellos é o patrón difuso, a banda difusa da Vía Láctea no ceo. E isto o demostraron un equipo con experiencias tanto in situ, tanto no terreo, tanto na natureza, como levando despois a escaravellos a un planetario, onde se poden simular ceos de mentira e, en consecuencia, dá moito xogo para facer experiencias e perrerías con algúns animais. Así se descubrí tamén en planetarios que as currucas se orientaban polas estrelas e hai tamén mesmo unha experiencia con focas, que tamén apunta a certas capacidades de orientación basadas nas estrelas. No caso dos escaravellos, o que se facía, e aí tedes, nas dúas imaxes que tedes aí, o que vedes é como se moven, como se desprazan os escaravellos cando teñen un ceo estrelado ben á vista, o que responde a imaxe identificada co A, ou cando teñen un ceo estrelado pois coberto con nubes ou non teñen capacidade de ver ese ceo estrelado, como pois porque se lle tapa directamente, como este bicho que tedes na imaxe C, que, como vedes, ten unha especie como de caperuza que tapa a súa capacidade de recoñecemento do que está en riba da súa cabeza, non? E como vedes nas imaxes, a forma de moverse, a forma de desplazarse é moito máis directa, perden menos o tempo, máis unha vez, cando teñen a referencia das estrelas. Cando non teñen a referencia das estrelas, non se orientan ben. E, por lo tanto, dan 1000 voltas, fan uns percorridos absolutamente case aleatorios para chegar dun sitio a outro. O camiño é moito máis dereitiño cando teñen unha referencia visual do ceo estrelado e, neste caso, insisto, en concreto, da Vía Láctea. O mar non se libra tampouco da contaminación luminosa. É natural porque non só iluminamos o interior, as vilas e cidades, senón que estamos iluminando de forma desmedida, sen control, praias, paseos marítimos e todas as liñas de costa, non? E iso é algo que debería parar canto antes, non? Non hai ningunha razón que justifique a iluminación directa das liñas de costa e do mar e das praias, que ás veces se fai con motivos supostamente turísticos, cando xustamente a graza tamén dunha praia de noite e que estea de noite, efectivamente, que sexa escura e que permita disfrutar da natureza na escuridade, que é unha natureza diferente, unha natureza distinta, non? Agora que é tan frecuente pensar no turismo como unha posibilidade de desenvolvemento sustentável, en particular para as comunidades rurais e territorios aínda que manteñen algunha certa virxinidade, digamos, na súa natureza, pois convén recordarlle aos alcaldes e alcaldesas que, ademais de vender a paisaxe diurna, poden vender tamén a paisaxe nocturna, que non é só a paisaxe das estrelas, tamén é a paisaxe natural. A experiencia de estar na natureza de noite, insisto, é distinta que a de estar na natureza de día. Cando se vende o patrimonio cultural e turístico dun país, neste caso do noso, de Galiza, non temos por que vender somente a metade dese patrimonio. Podemos vender o patrimonio completo, que inclúe a noite. E inclúe a noite escura, porque se a noite escura non hai noite. É algo que debemos mentalizarnos canto antes, non? A vida mariña, en consecuencia, por esa iluminación gratuita en canto innecesaria, desde logo non gratuita en canto a dinheiro que custa, esa iluminación desmedida de praias e paseos marítimos, afecta directamente a vida mariña. Na listaxe que víamos ao principio de John Barentine, pois aparecía unha longa listaxe de peixes afectados pola contaminación luminosa, mas é que ese efecto non é que só afecte os seres vivos, digamos, máis próximos á costa ou que máis achegan á costa habitada por humanos, e que realmente afecta mesmo moi mar adentro. E un exemplo diso é o caso dos corais, que é un exemplo de como
a contaminación luminosa tamén está ameazando a súa reproducción. Sábese que dentro dos ciclos biolóxicos dos corais o luar, a luz da lúa, é un factor importante para o recoñecemento deses padróns biolóxicos e a luz artificial está competindo directamente coa luz do luar e, polo tanto, interferindo nese proceso que, obviamente, é decisivo para a supervivencia da especie. E, por suposto, unha vez máis, hai outras grandes ameazas para os corais, o cambio climático, a acidificación dos océanos é unha fonte de traxedia para os corais, mais a contaminación luminosa tamén axuda, tamén influe. E iso é algo que non debemos esquecer, non? E pasa tamén coas plantas. E isto que digo tamén das plantas vale realmente tamén para moitos animais, non? Ou para todos os animais. A luz artificial pola noite nos impide recoñecer ben as variacións estacionais de luz. Volvemos ao que dicía ao principio, de que vivimos nun planeta que, froito deses dous movimentos de rotación e traslación, vai alternando horas de luz e horas de escuridade, mas o número de horas de luz e de escuridade vai cambiando ao longo do ano. En verán temos moitas máis horas de luz que en inverno, e en inverno temos moitas máis horas de escuridade que en verán. Pensade que agora que estamos moi perto do solsticio de verán, prácticamente temos unhas 15 horas de luz fronte a 9 de noite, máis ou menos, e que alrededor do solsticio de inverno cambian as tornas, non? Xusto ao revés. Esa reducción das 15 horas de luz que temos aquí en Galiza en verán, as 9 horas que temos no solsticio de inverno, é gradual, vai se producindo ao longo dos próximos meses, ata chegar no medio a ese punto de equilibrio que o comezo do outono, e que inicio do outono, do inverno para verán, obviamente, medran as horas de luz con ese punto tamén de equilibrio que é o equinoccio de primavera. E como detectan os seres vivos e como detectan as plantas que vai chegando o verán ou vai chegando o inverno, o que iso significa, non? Días de máis temperatura, de máis calor, días de máis frío, e uns ciclos biolóxicos asociados que fan que se produza unha floración na primavera, produción de froitos e sementes no verán, caída das follas no outono, descanso no inverno e todo iso. O marcador máis claro e máis evidente e máis seguro que temos das variacións estacionais é a luz que cambia. Non é a temperatura, porque no outono podemos ter días moi cálidos ou mesmo temperaturas máis altas en días de outubro que en días de xullo, mas o que é absolutamente inconfundible, o que é absolutamente seguro, é que imos ter máis horas de luz en xullo que en outubro. No hemisferio norte. No hemisferio sur, todo ao revés do que estea dicindo, o sea, que nos escoita desde a outra metade do planeta, non? É a detección desas variacións diarias de luz, de como se van recortando os días ou como se van alongando as noites, o que lles permite aos seres vivos, tamén aos vegetais, adiantarse e recoñecer a chegada do inverno ou a chegada do verán, segundo os casos, non? E claro, a luz artificial pola noite altera iso, porque se temos a luz prendida cando non debía estar, non podemos recoñecer tan ben pola cantidade de luz ambiental se os días están minguando ou están medrando, ou non cambian, literalmente, non? Se un árbore está iluminada as 24 horas do día, durante boa parte do día pola luz do sol e durante a noite pola luz dun farol, esa árbore non ten unhas referencias tan claras como debería ser de cal é o estado do avance do ano, non? E hoxe en día xa sabemos, hai bastantes investigacións ao respecto, bastantes, non hai tantas como nos animais, mas hai máis cantas, e ademais este é un efecto que se recoñece casi desde antigo, non? Hai publicacións moi atrás no tempo, no século XX, que falaban xa dos efectos da iluminación artificial sobre as árbores, por exemplo, non? Hai tamén agora investigacións que estudan este efecto sobre plantas herbáceas e sobre outro tipo de vegetais, non? E o que xa se sabe, o que detectan estas investigacións é que a luz artificial pola noite
en espazos, sobre todo urbanos, mas tamén na contorno dos espazos urbanos, produce cambios neses ciclos biolóxicos das plantas, que, por exemplo, poden perder máis tarde, pero mesmo de media varios días máis tarde, as súas follas, ou adiantar a súa floración na primavera, porque detectan máis luz da que realmente hai, esa luz da noite que lles chega igualmente, non? E eses cambios nos seus ciclos biolóxicos, que as follas caian máis tarde ou que as flores saian antes, pois non é un problema, non é algo inocuo, porque nos ecosistemas está todo moi ben ligadiño, todo moi ben relacionado, e cando introducimos cambios arbitrarios, sempre hai alguén polo camiño que se perde, e que perde de facer algo, non? Se un árbore bota flores antes de tempo e acaba botando froitos antes de tempo, seguramente con que bote flores antes de tempo pode ser que esas flores non sexan polinizadas porque nesa altura non está o seu axente polinizador dispoñible, non, para actuar. E no caso do outono e o inverno, pois que unha árbore ou unha planta manteña, unha árbore de folla caduca que manteña as follas, que manteña a follaxe activa ata moi tarde, pois está evitando que esa árbore faga o necesario e pertinente descanso invernal, non? Estamos alterando de forma moi destacada o seu ciclo biolóxico, non? E todos os seres que dependan desa árbore, desa planta, pois van a estar tamén ligados a esa alteración e moitas veces en remedio posible, non? Hai un exemplo que nas cidades é moi fácil de ver. Esta fotografía tomei na eu aquí na Coruña hai 3 anos ou 4 anos, máis ou menos. Esta fotografía, malia o ceo azul, é dun día de inverno prácticamente recén empezado, a finais de ano, creo que 2016 ou 2017, non recordo ben, pero un día tipo 20 e tantos de decembro. Me gustoume sacar esta fotografía porque se ve moi ben, isto é perto de Ramón y Cajal, e isto que se chama Praza do Tebeo, camiño da estación de tren, e vese moi ben unha árbore, vese moi ben como dúas árbores, de feito. Na da dereita vemos que as ramas están xa bastante secas, mas na da esquerda vemos que hai ramas completamente secas, en follas. Hai ramas que teñen algunhas follas secas, mas hai unha pola que está aínda completamente verde. E esa pola que está completamente verde está casualmente debaixo xusto dun farol que obviamente está emitindo luz en horario nocturno e pensade nesa altura de inverno, cando o sol se pon alrededor das 6 da tarde, pois desde as 6 da tarde até as 9 da mañá, que é máis ou menos cando volve a sair o sol, ese farol vai estar prendido, non? Esa árbore, un día luminoso de inverno, está recibindo luz ás 24 horas do día e algunhas polas, evidentemente, non se enteraron de que chegou o inverno. E isto é moi fácil de detectar, insisto, en calquera cidade, en calquera vila, o efecto destas as fontes de luz sobre as árbores coas que convivimos, non? Sobre contaminación luminosa, xa para ir rematando, e agora empezamos a quenda de preguntas, hai tamén unha compilación moi recente, unha revisión de artigos publicados de literatura científica, publicada hai moi pocas semanas, a cargo de 3 autores, Alina Svekina, Boris Pornov e Tamar Trop, que fai unha evaluación de artigos que atoparon eles, unha selección de artigos que tratan as cuestións e analizan algúns dos efectos encontrados en distintos grupos de especies, non? E aí tedes nas columnas en vertical, pois se fala dos efectos tumorais, de cancros, de efectos sobre o comportamento da alimentación, sobre todo relacionado ás mesmas veces co feito de gañar peso, cos trastornos de sono ou depresións ou similares, a afectación ao movimento, a locomoción e a orientación, ou efectos sobre a súa reproducción ou a polinización, segundo se trate de animais ou de plantas, non? E tedes aí abaixo
as iconas que se identifican, cando se trata dun círculo vermello, o efecto atopado no artigo é forte, cando o círculo é máis rosadiño, pois o efecto é probável, non é absolutamente rotundo. Como vedes, noutros casos se refire a investigación sobre humanos. A investigación con humanos ten, obviamente, as peculiaridades de que non hai investigación directa de laboratorio sobre humanos, se trata sempre de estudios de tipo epidemiolóxico, e que requieren, realmente, obviamente, moitas máis investigacións e moitos máis estudios para obter resultados moito máis concluíntes. Non é o mesmo que un rato de laboratorio que se poden facer todo tipo de cousas, como ben sabedes, para facer ciencia con eles. Noutros casos se indica que non hai un efecto estudado ou atopado, ou que, cando se trata dun círculo, de medio círculo, semicírculos, os efectos son parciais ou inconsistentes, que se estaparon resultados que mesmo poden ser contradictorios. E así como perspectiva xeral, como vedes, por exemplo, é interesante que hai algúns efectos que están moi claramente atopados. Por exemplo, todos os efectos canceríxenos ou carcinóxenos, tumorais, da luz artificial nos animais de laboratorio, nos ratos de laboratorio, están máis que sobradamente probados. E xustamente esa condición de ter probas contundentes de laboratorio e efectos epidemiolóxicos medíveis en humanos o que nos fan pensar que a luz artificial é un axente moi a ter en conta nas políticas de saúde pública, dende logo. Igual tamén para o caso dos problemas metabólicos en humanos ou, dende logo, das trastornos e alteracións de sono que son comuns tamén a aves, insectos e demais. O impacto, obviamente, da luz artificial sobre os padróns de sono e como alrededor diso se derivan comportamentos non, digamos, que se asocian ou que se parecen a comportamentos de tipo case depresivo, pois están tamén moi detectados na literatura científica, igual que eso, como poden afectar a orientación das aves e dos no caso das aves de forma moi clara, no caso tamén dos peixes, efectos reproductivos, vedes que tanto en insectos como en peixes como en plantas hai efectos recoñecidos ou hai efectos parciais tamén en algúns casos de paxaros, o caso das pardelas que citábamos antes. En fin, hai xa unha boa colección de artigos que nos permiten ter unha visión xeral para comprendermos que a contaminación luminosa é un tema serio e que é un tema que non podemos tratar a lixeira, como se fose unha especie de caprichiño de astrónomos e astrónomas que queremos ver as estreliñas, como algunha vez se dixo ou se di, incluso. Hai xente moi ousada que ainda se atreve a plantexar o problema nestes termos. O problema da contaminación luminosa é un problema global de todo o planeta, porque, ademais, a contaminación luminosa non coñece fronteiras, os fotóns non se paran, non recoñecen as diferenzas provinciais, nin os fotóns, nin o coronavirus, non coñecen as diferenzas, os límites fronteizos dos concellos e das provincias. E, por lo tanto, se propagan libremente. E a luz que botamos de máis ao ceo, ou que chega ao ceo porque se reflicte no pavimento das vilas e das cidades, chega a dúcias, mesmo centos de kilómetros de distancia. A luz de grandes cidades como Madrid chega a detectarse nos Pireneos. A luz que emite a Coruña a súa bisbarra nótase perfectamente, é un axente poluinte, contaminante, pois, por exemplo, na Terra Chá, que en Guitiriz, que é un lugar que a agrupación IO acostuma moitas veces, ten un dos seus sitios de referencia para ir a observar por proximidade á cidade da Coruña, e porque ainda dispón dun ceo máis ou menos xeitoso. Mais o feito é que hai unha parte non pequena da contaminación luminosa do espazo, neste caso, pois, áreas recreativas San Xoán de Guitiriz, unha parte non pequena desa contaminación luminosa non a produce o Concello de Guitiriz, nin siquiera os concellos veciños, senón que a produce a Coruña, Arteixo, Oleiros, Culleredo, Sada, que chegan a producir, pois, o mellor prácticamente unha cuarta parte, unha quinta parte da luz do ceo de Guitiriz. A luz, insisto, non coñece fronteiras, e por iso tamén o problema da contaminación luminosa
é un problema que require acordos globais a distintas escalas. É magnífico unha iniciativa como a do Concello da Coruña, que queda moitísimo por facer, porque vimos de décadas de sobreiluminación e de un uso literalmente aberrante da iluminación entendida como canto máis mellor. E é magnífico que agora o Concello da Coruña pois se poñas máis a tarefa para reducir esa pegada ecolóxica e para facer máis sustentable e máis sensata, con máis sentidiño, a iluminación da cidade. Porque afecta non só a cidade da Coruña, afecta, insisto, toda a contorna. Mas é indispensable que fagan o mesmo todos os concellos. Todos os concellos, un tras outro, teñen que empezar a emprender medidas de reducción da contaminación luminosa. Teñen que asumir que están tirando diñeiro ao ceo e que están estragando a saúde dos ecosistemas e están estragando a saúde das persoas sen ninguna necesidade. Porque logo a boa nova é que a contaminación luminosa é sumamente fácil de corrixir. É que reducir a contaminación luminosa e corrixir a contaminación luminosa non trae máis que beneficios. Iluminar ben non é iluminar máis. Iluminar ben é iluminar ben. Iluminar onde se ten que iluminar, as horas que se ten que iluminar, coa cantidade de luz que se ten que iluminar e coas características da luz que hai que manexar. E se se fai as cousas ben, os beneficios son absolutos para todos. Remato, simplemente recordando dous recursos que a agrupación IO xerou nos últimos anos. Un deles é esta curta, Losing the Dark, a perda da escuridade, unha curta que non fixemos nós, fixo a IDA, International Dark Sky Association, en colaboración coa produtora Loch Ness Productions. Nós o que fixemos foi unha versión en galego que está disponible en YouTube. Buscades a perda da escuridade e atopades sen ningún problema. Hai mesmo unha versión para planetarios disponible, son 6 minutos que serven para, recordar e resumir algúns dos problemas asociados á contaminación luminosa e os seus efectos e como se pode resolver e corrixir. E temos un recurso máis que unha exposición sobre contaminación luminosa, que son 4 paneis de cartón ríxido, moi fáciles de manexar e de levar e de transportar e de colocar, que fixemos hai uns anos en galego e que levan desde nestes últimos 3-4 anos percorridos uns 30 espazos de toda Galiza. E, ademais, nos últimos anos fixeronse, a partir da nosa versión en galego, se fixeron traduccións ao castelán e ao catalán, e mesmo hai tamén, creo recordar, creo que xa hai tamén algunha versión en euskera, mas logo en castelán e en catalán hai varias circulando por todo o Estado, non? E desta exposición temos non unha, senón 2 copias, así que son 2 xogos de exposicións que idénticos, cada unha delas son 4 paneis, e que podemos prestar libremente a calquera entidade, a calquera colectivo que lle interese usala e expoñela e divulgar o problema. O único que pedimos é que se comprometan a tratala ben e a recollela e a traerla de volta cando se preciso, claro. E máis nada, realmente. Isto é o que vos quería contar sobre contaminación luminosa. Pasamos, cando que irades, a quenda de preguntas ou de comentarios. Os que teñades, aquí estou para respondervos ou para comentar o que queirades. Moitas gracias, Martín. Mentres fan as preguntas, vouche facer unha. Que tamén a xente que nos está vendo, pois seguramente pois ten esa dúbida, non? Que podemos facer nas nosas casas, na nosa vida cotiá, para facer que esa contaminación non sexa tan evidente, non? E tamén as recomendacións que lle farías a unha administración para que, nunha cidade, pois, este tipo de efectos non somente na fauna e na flora que estiveches comentando, senón tamén pois na nosa propia saúde e tamén na observación de estrelas, pois non sexa tan evidente. A ver, no ámbito doméstico, evidentemente a principal fonte de contaminación do ámbito doméstico é a luz interior das nosas casas, a luz dos nosos cuartos, de onde estamos, non? E
E aí o seu impacto máis que medioambiental, medioambiental é o mellor de forma indirecta en canto a consumo de recursos e demais, mas hai o impacto principal, obviamente, sobre a nosa saúde, no que ten que ver coas alteracións do sono, as súas alteracións de sono e tamén, máis alá de que podamos falar de que non sexa o día hoxe para falar de saúde, nin son a persona máis experta para falar de saúde, ni moito menos. Pero sempre está tentado a falar de grandes enfermidades, grandes patologías, que son as que meten máis medo, e ás veces eu teño a sensación de que cando falamos de que a contaminación luminosa afecta os nosos padróns de sono, a xente o ve como, dormir tampouco é moi importante, non? Un pouco máis, un pouco menos, que máis da dormir. Desde aquí xa recomendo a lectura dun libro apaixonante que está editado en español desde hai pouco, que é o libro Por que dormimos, titulas así, de Matthew Walker, que é un neurocientífico británico, máis residente nos Estados Unidos. Editou no ano pasado a editorial Capitán Swing, a edición española, hai tamén edición en portugués e, por suposto, en inglés. É un libro absolutamente fascinante que falan de todo o impacto que ten sobre a saúde das persoas dormir de menos ou dormir mal. E, evidentemente, unha das causas máis importantes para dormir de menos ou dormir mal é a luz, é usar a luz cando non se debe. E iso é algo que convén ter en conta. O sea, os problemas de sono, as alteracións de sono son extremadamente serias e derivan en problemas de saúde moi graves. Dormir ben, dormir as horas necesarias, que non son 5 nin 6, senón que son 7 ou 8, é algo que debemos poñer máis en práctica. En ese sentido, o mellor que podemos facer en termos de xestión de luz nas nosas casas é usar canta menos luz necesitemos mellor. E, evidentemente, para dormir, a luz ideal é ningunha luz. E antes de irnos a dormir, a luz ideal é tamén ningunha luz, incluídas as luces das pantallas, que as pantallas que nos rodean, móviles, televisións, ordenadores, emiten moita luz, emiten ademais unha luz cunha componente azul moi intensa que é a que máis distorsiona os nosos ritmos circadianos. Así que no ámbito doméstico, pois, o mellor é menos luz mellor en horario nocturno e a que teñamos que usar que sexa unha luz o menos invasiva posible. En particular, luces cálidas, luces o menos brancas posible, canto máis cálidas, mellor. Hoxe en día que as fontes LED son as máis comuns, nas fontes LED, nas bombillas LED, se especifica un parámetro que é a temperatura de cor, pois, para a noite que este canto máis por debaixo dos 3000 Kelvin, mellor, sempre. E no caso da iluminación urbana, o que hai que dicir as administracións, o primeiro que teñen que facer é asesorarse ben e preguntarlle a xente que saiba. E non falo de min, falo da xente que sabe moito máis que a min e que pode asesorarvos debidamente en boas prácticas de iluminación. E os hai. Hai xente mala, pero hai xente boa tamén. Moita xente boa por aí adiante que pode facer as cousas ben e hai moitas iniciativas, ou algunhas, polo menos, en cidades que son exemplos de boa xestión da luz. En España hai exemplos moi interesantes. En Navarra, o caso de Ponte la Reina, agora a provincia de Soria tamén é un exemplo interesante, están facendo cousas moi interesantes da man de Susana Malón, a amiga que truxemos xa nun par de ocasións a Coruña. En Galicia está o exemplo do Concello da Veiga, que está facendo unha aposta polo turismo sustentável, o turismo astronómico moi importante. E aquí na Coruña están empezando a facer algunhas cousas ben, e tamén hai que poñelo en valor. E o que facer é iso, asumir que a luz serve para o que serve. E, polo tanto, non ten sentido excederse coa cantidade de luz e usala como se fose unha feira, porque non está para iso. E porque a luz non é inocua. E o señor que máis sabe en Galiza destes temas, que é Salvador Arán, que é a fonte de inspiración para min neste ámbito nos últimos anos e para moita máis xente, tanto en Galiza como fora de Galiza, sempre di que o que temos que facernos é a pensar na luz como un axente contaminante. E unha vez que entendemos que a luz, toda a luz artificial é un axente contaminante, xa temos algo gañado. Pero polo menos entendemos que non é algo que debemos usar a lixeira de forma festiva, senón que realmente é algo que provoca danos. E que, en consecuencia, teremos que usar con calmiña e na medida xusta e cos niveis axeitados
para satisfacer as necesidades humanas que teñen que haber. Ninguén cuestiona a necesidade da luz artificial pola noite. Cuestiona en algúns sitios. No medio dun parque natural non hai ninguna necesidade de ninguna luz. Desde logo, ninguén vai pedir que se apaguen as cidades. Por suposto que non. O que pedimos é que se apaguen un pouco. Que se rebaixen os niveis de luz, que non se haxa luz onde non ten que habela, que non se iluminen parques nos que non se pode acudir pola noite, non? Vimos de pasar unha primavera singular en todo o planeta, unha primavera na cal durante varios meses a inmensa maioría da poboación estivo confinada sen poder sair de casa, literalmente tiña prohibido sair de casa e en particular en horario nocturno, e na maior parte das cidades e vilas en España non se reduciu, a ninguén se lle deu por apagar as luces. Non foi tan común pensar que se a xente non pode ir aos parques, para que vamos a ter encendidos os parques pola noite? E o mellor se facemos iso, se os apagamos, aforramos unha cantidade moi grande de diñeiro que pode servir para comprar máscaras ou respiradores, que no mes de marzo eran bastante máis necesarios que a enerxía dos faraóis, non? Ese tipo de cousiñas, pois convén darnos conta delas. E iso pasa tamén por exigir as administracións que fagan o que teñen que facer, que xa o saben, ou se non o saben eles, que pregunten a quen xa sabe, porque está todo inventado. Non é unha cousa misteriosa, nin segreda, senón é algo que está ao alcance case de calquera, non? Unha cousa que nós, non? E cando facemos as mostraxes de Avelaíñas, lle decimos a xente que ven é que a luz que nós empregamos é luz que, bueno, agora non se poden empregar nas farolas, pero hai certas zonas que siguen empregando esas luces. Entón, sempre lle decimos, se vos vedes que unha luz atrae a demasiadas abelaíñas ou mosquitos, preocupádevos, porque esa luz está emitindo nunha lonxitude de onda que atrae esos insectos e deixa o cair retenos aí durante toda a súa vida, que normalmente é a vida para pois buscar a súa parella, reproducirse, así pois perpetuar a seguinte xeración. Temos... Hai un caso, como dices sobre iso, hai un caso concreto, ademais, hai tamén algunha iniciativa de algún colectivo naturalista en Navarra, co caso das, o nome español son efímeras, que é unha bolboreta nocturna destas que eclosiona nun asteroide e durante moi pouco tempo teñen iso, o seu tempo, a súa vida para reproducirse e demais. E sistemáticamente, polo impacto da luz artificial, caen, non é a mellor expresión neste caso, como a mosca, literalmente. Hai exemplos, vídeos, podedes ver por aí se buscades en internet, dunha ponte en Navarra na que durante eses días nos que eclosionan as efímeras hai, pero non sei, miles, dúcias de miles de exemplares directamente na calzada da ponte que caen esgotadas por pasarse as súas vidas enteiras literalmente dando voltas alrededor dunha bombilla, non? E, ademais, outro efecto que tamén se ve moi ben é como os morcegos van ás luces para, pois, alimentarse deses insectos que atraen as luces, non? Entón, aí a xente ten que ver que eso non é normal e eso non é bo. Entón, de aí, pois, explicarlo tamén á administración. Bueno, vamos ca seguinte pregunta. Sí. De Andrés Rodríguez Pereira, noso Andrés. Di, boas, gracias Martín pola túa estupenda charla. Na túa opinión, cales serían as principais medidas que se deberían ou poderían tomar na cidade da Coruña para avanzar na calidade do ceo nocturno e na redución da contaminación luminosa? Pois guiarse por esos principios básicos de iluminar onde é preciso, cando é preciso, coas características da luz necesarias para a iluminación e nada máis. E todo o que pase diso é luz innecesaria, non? Na Coruña partimos dunha situación de moita sobreiluminación, como é frecuente en todas as cidades de España e de Portugal, porque aí, neste caso, sí que o país veciño non é un exemplo a seguir ni moito menos. Mais evidentemente, esa situación podese ir correxindo. Nos últimos anos houve algunhas intervencións, penso, por exemplo, no Parque Europa ou algunhas outras que agora mesmo están en marcha, ou o Polígono da Grela, que foi unha intervención, o Polígono da Grela, que é un polígono industrial, e se fixo unha intervención o ano pasado de corrección de contaminación luminosa, conseguindo tamén un aforro enerxético importante que vende ser premiada polo colectivo de enxeñeiros, non? O que hai que facer é
hai que tamén, primeiro, ter unha idea clara de cales son as necesidades de luz e cal é o feito, a situación actual de iluminación da cidade, non? Probablemente hai que refacer ese mapa lumínico, non? De saber cales son os focos de contaminación luminosa para irlos correxindo. E aí, o papel dos cidadáns é moi importante, por suposto, porque podemos dar pistas de que cousas se poden facer e correxir, e que hai que modificar, cuáles son fontes de luz, por exemplo, intrusa. Nas cidades un fenómeno moi frecuente que a luz pública entre nas casas da xente. O que pode ser extremadamente molesto. Calquera veciño que se lle moleste a luz que lle chega de fora da súa casa, da iluminación pública, pode e debe queixarse o seu concello. E o concello está obrigado a darlle algunha resposta. Non temos que tragarnos coa luz que se nos mete até o cuarto de dormir, non? En España xa hai un aviso a navegantes e alcaldes e alcaldesas, unha sentencia condenatoria dun concello na Rioxa contra un alcalde tarado que non se comportou como debía e que estivo dándolle voltas e moi voltas e fastidiándolle a vida a unha veciña, e en vez de actuar de forma sensata con ela, pues estiveron pleiteando hasta a última instancia e acabou gañando a veciña. O concello se viu obrigado a corrixir unha iluminación que lle chegaba a luz cuns niveis intolerables na almofada onde dormía ela, non? Iso se pode facer. Hai que realmente reducir os niveis de contaminación, de emisións de luz. E tamén unha parte, nese sentido, digamos, non sei se chamalo boa nova, pero o feito é que vai haber que facelo sí ou sí, porque a duración media ou a vida útil, digamos, dos puntos de luz e das fontes de iluminación é de X anos, os que sexan. Mais, tendo en conta que o parque na Coruña, pero en moitas outras cidades, ten xa unha certa antigüidade, o feito é que nos próximos, poñamos 10-12 anos, boa parte desas fontes máis contaminantes van ter que ser cambiadas sí ou sí porque non van a sobrevivir. Os tempos van a ter que ser modificadas por outras fontes de luz. A cuestión está en se esas modificacións se van facer ben ou mal. Todo apunta a que no actual contexto hai unha vontade de facer as cousas ben e, ademais, hai un consenso político que non pode ser de outra maneira, porque non hai ningunha razón para negarse a un uso máis inteligente da luz. Ningún partido político se vai a expoñer, salvo aqueles partidos máis extravagantes e máis que algún tamén está no Parlamento Español mesmo, que poden ter unhas ideas moi chifladas sobre o mundo en que vivimos, non? Mas os partidos sensatos, os partidos normais, non van a opoñerse, nin aquí nin en ningún sitio. E se se opone, encargaremos nós, os cidadáns e as cidadás, de dicirlles que están equivocados. Volverán ao rego, non? Entón, é facer as cousas ben con xeito, aproveitar as oportunidades e ter diñeiro, porque evidentemente as intervencións custan cartos. É dicir, poñer e quitar farolas, eso custa diñeiro. E, por tanto, é ir optimizando segundo os recursos que se dispoñan para facer as cousas ben no sucesivo e ir corrixindo pouco a pouco, sabendo que isto non ten máis que ganancia. Esa é a... É un aforro, sobre todo a xente o que ten que ver é que é un aforro de cartos públicos, que cartos de todos, non? Que todos aportamos para que a nosa vida en común nas cidades, nos concellos, pois sexa mellor, que eses cartos vayan realmente ao que é importante, é un gasto que se vai, o que dicías ti na charla, non? Son cartos que se van para o ceo. Entón, un exemplo, se me permites, que eu tamén poño sempre, no caso concreto da Coruña, non? Se reducíramos, de feito, se está facendo agora estes días, a rebodo de justicia de verano, reducir uns minutos cada día a cantidade, o número de horas de luz. É dicir, aprender as luces un pouquiño máis tarde, non unha hora máis tarde, senón uns minutos máis tarde. E apagalas uns minutos antes polas mañas, aparte de cumprir a lei estrictamente, porque a normativa de iluminación que existe, que é o Real Decreto 1890/2008, explícitamente di que non se poden encender as luces antes da posta do sol, nin poden estar prendidas despois da posta do sol, dio explícitamente o Real Decreto,
e non sempre se cumpren xa nas vidas e cidades de España, pero simplemente recordamos minutiños que non pasa nada, porque desde que se pon o sol temos prácticamente media hora con moita luz, sobre todo agora no comezo do verán, na que podemos desenvolvernos perfectamente. Xa non pido tanto, non pido ni media hora. Uns poucos minutos que se recorten todos os días, supón un aforro anual, eses minutiños de luz o sol por e o amencer, de, pois, a mellor 100.000 euros o ano. Sí, que se di pronto, pero son moitos cartos. Ademais, non somente os cartos, o feito que estamos falando de contaminación luminosa, que moita xente, pois, o mellor non o ve, pero para producir esa luz hai outra contaminación aí. Claro, Entón, pois... Porque 100.000 euros é máis ou menos, para que os faredes unha idea, o que gastan as bibliotecas municipais da Coruña a 7 en compra de prensa, revistas e libros, filmes e discos para a veciñanza. É dicir, o que se gasta en contidos para as bibliotecas son esos 100.000 euros o ano para as 7. E as bibliotecas da cidade da Coruña teñen, creo que son como máis de 100.000 socios. É dicir, teñen moitos máis socios que o Deportivo da Coruña, con todo o cariño para o Deportivo. É dicir, o clube máis importante da cidade son as bibliotecas municipais. As bibliotecas municipais se poderían dobrar os recursos de que dispoñen simplemente forrando uns minutiños a luz cada día. É un exemplo arbitrario e demagóxico, é certo, pero sirve para ponernos cada vez a idea na cabeza de que o que se deixa de gastar nun sitio se pode investir moi facilmente noutros ámbitos, noutros campos, que fan bastante máis servizo, claro. Así, bueno, xa saben os de as bibliotecas dos concellos e de Coruña o que teñen que facer. Bueno, imos ca seguinte pregunta, que é de Manu. Boas tardes. Poderías citar cidades ou países dos que deberíamos tomar exemplo para mellorar a xestión da iluminación e, pola contra, lugares nos que a contaminación luminosa adquire un nivel máis preocupante? Bueno, lugares nos que aquí el nivel preocupante, España e Italia, pero sobre todo España é campeona de Europa en contaminación luminosa. Italia tamén, pero son dous exemplos do máis nefasto na Comunidade Europea, na Unión Europea, de xestión do uso da luz. Dentro de España, e insisto, lugares exemplares, non? Citaba antes o caso de Puente la Reina ou a Beica, excepto que son lugares pequenos, a Viga moito máis pequeno, e que así te pode pensar, claro, que non son comparáveis a unha cidade grande, non? Mas eu, pouco antes do estado de alarma, eu tive a oportunidade de ir a Berlinale, ao Festival de Cine de Berlín, que é outra das miñas paixóns. Era a primeira vez que estaba en Berlín, e flipei. Porque, claro, Berlín é unha cidade de, non sei, que son 3 millóns de habitantes, non sei cantos son, moita xente vive en Berlín. E a sensación que tes paseando por rúas de Berlín é de que o ceo é moitísimo mellor e están moi ben iluminadas, non hai sensación de inseguridade nin cosa que se pareza, pero que o ceo é moito mellor que a Coruña, con certeza, vamos. É dicir, que realmente hai un uso moitísimo máis sensato da luz nunha gran capital como Berlín, desde logo que Madrid, Barcelona, Valencia e todas as cosas, por suposto, non? E en xeral a Alemanha é un exemplo clarísimo. É dicir, os niveis de gasto de luz por persoa en España ou en Portugal ainda máis multiplican por non sei canto o que gasta cada alemán en luz. É dicir, se repartimos, prorrateamos esas 1.000 millóns de euros que ya se gastamos en España en iluminación da noite por habitante, non sei unha cifra que multiplica por 3 ou por 4, non sei a cifra exacta, o que experimentan os alemáns con a climatoloxía ademais menos benévola nese sentido, non? É dicir, que teñen até menos horas, menos verán que nós, por así dicilo, nas épocas de verán. E non lles vai mal. É dicir, os alemán creo que valles bastante ben en casi todo, non? O mellor, justamente, como non gastan en luz, teñen máis dinheiro para investir en investigación e desenvolvemento e cousas destas, non? Pode ser.
A verdade é que a peor así é a que teña peor que sexa a contaminación máis preocupante, cal dirías? Pois, España. Non, por se o sabes, por responder toda a Sí, pregunta, sí, as mellores xa sabemos. sí, sí, é dicir, as cidades españolas... Vou prender a luz un segundo. Sí, claro. Porque así evitamos que me vaya a negro en calquera momento, ¿no? No caso de España é evidente. É dicir, o nivel de sobreiluminación do territorio español é extraordinario, pero extraordinario. Pasa que vexo que tamén está por aí entre os comentarios Raúl Lima, o amigo portugués, un dos grandes, o gran experto en Portugal seguramente sobre a contaminación luminosa. Portugal é unha vergonza, literalmente, en termos de contaminación luminosa. E realmente é asombroso como vilas non demasiado grandes teñen uns niveis de iluminación absolutamente aberrantes. E iso fai que, pois, así como para moitas cousas vivimos de costas, realmente galegos e portugueses o que sí que compartimos é un continuo de luz, unha mancha de luz. Dende a Coruña até Porto, e podíamos seguir baixando ata Lisboa, por suposto, pero hai un continuo, unha mancha de luz que se estende, que conecta a Coruña con Santiago, Santiago con Pontevedra, tamén con Pontevedra, moitas veces así que pois hai medallas que se poñen moi justificadas, mas no da luz hai moito por facer, tamén en Pontevedra, por suposto, Vigo, evidentemente, e logo toda a área de Porto, mas non só a cidade de Porto, que toda a contorna, vilas moi pequenas, ou o tamaño medio, que teñen uns niveis de iluminación enormes, é dicir, toda a luz de toda a contorna de Porto se adentra tan moi interior de Portugal e acaba afectando pois, o Xerés, por exemplo, non? Porque así, porque os fotóns, insisto, non coñecen fronteiras e en ese sentido a protección de calquera espazo natural require necesariamente que empecemos a pensar a luz non só nos espazo natural, senón tamén nas cidades que están a mellor a 100 km ou mesmo máis de distancia. Non? Protexer ben os Xeres significa iluminar ben ou implica iluminar ben Porto. Protexer calquera dos espazos da Rede Natura de Galiza significa iluminar ben as cidades. Protexer o Parque Nacional das Illas Atlánticas, ademais de non deixalo en mans das nadieiras para que fagan o que lles peta, significa iluminar ben Vigo, Pontevedra e toda a fachada sur de Galiza. É dicir, é que se non se fai iso, non se está protexendo debidamente esas zonas. E por iso é importante que desde as entidades, insisto, naturalistas, ecologistas e demais, se insista cada vez máis no impacto que tenga a luz artificial para a protección do medio ambiente. Porque é un factor decisivo co que non se está contando, que non se está suficientemente integrado, insisto, nos discursos, nas axendas, e así vemos pues, cousas estrafalarias que den algúns alcaldes que non vou a mencionar, que presumen de ter parques moi importantes e ao mesmo tempo fan o idiota cada Nadal, por exemplo. Pois é que é incompatible facer o idiota polo Nadal con intentar fachendear con que tes un parque que queres convertir en patrimonio da humanidade. Convírteo, efectivamente, en patrimonio da humanidade protexendo, non estragando. Bueno, imos ca seguinte, gracias. A seguinte, Óscar Vázquez Casas, compañeiro do grupo, dende YouTube. Hai algún exemplo de entidades privadas, empresas, con iniciativas que contribúan a non aumentar a contaminación lumínica? Bueno, de feito, hai empresas de iluminación ou xente do sector de iluminación que ten unha actitude pues, realmente moi sensata e que fai mesmo activismo contra a contaminación luminosa. Non? Antes citaba o nome de Susana Malón, que é unha grande activista, pero que é unha profesional do ramo da iluminación. Dirixe proxectos e asesora en intervencións de iluminación. Ela foi asesora, por exemplo, do que se fixo no Concello da Veiga aquí en Galiza. Non? E ela vive diso, pero vive diso a base de facelo ben, entendo por facelo ben, non só iluminar ben para os veciños, senón iluminar ben para o planeta Terra. Dicir, pódese facer, hai empresas que o están facendo, e eu supoño que, ainda que hai, insisto, xente mala no mundo, por suposto, mas estou convencido de que dentro do sector da iluminación hai
moita xente que non tería ningún problema en facer as cousas ben. E que, de feito, quere facer as cousas ben. E que, de feito, en algúns casos, está facendo as cousas ben. Porque o problema tecnolóxico non hai. Hai a tecnoloxía suficiente para facer as cousas ben. Xa non hai maior problema. Non é a situación de hai 10 anos. Hoxe en día, poñer unha lámpada de 2200 Kelvin ou unha de 5000 é unha decisión, se queredes, técnica e política, pero están as dúas ao alcance da man. Escoller a boa ou poñer a mala é unha decisión que alguén ten que tomar. O problema que ese alguén ten que estar ben asesorado, evidentemente. E nese sentido eu tamén entendo e recoñezo que, sobre todo para as entidades municipais, para os concellos, que son os que teñen a competencia de iluminación máis directa, pois na maior parte dos casos están vendidos, porque non teñen, seguramente non terán técnicos específicos, e se os teñen están ocupados con 1000 cousas. A principal, que ninguén morra por tocar unha farola, que xa pasou en Galiza. Hai exemplos nos últimos anos de instalacións en mal estado que provocaron que unha nena morrera en Santiago de uns anos, por exemplo. Con iso, con que non lles roben o cobre, algúns xa teñen a bonda, non? E que, en consecuencia, pretender heroicidades a mellor de técnicos das consellos municipais que xa bastante teñen co que teñen, e máis no contexto de precariedade dos últimos anos para a administración, pois a mellor é un soño imposible, non? Por iso que hai que tamén conseguir que haxa cada vez máis e mellor información ao alcance de todos, e que as entidades maiores, as deputacións, por exemplo, xa digamos as comunidades autónomas, o goberno da Xunta, ademais, pois que o poñan todo fácil. Desde as deputacións sería, por exemplo, facilísimo facilitarlles a vida aos concellos, pois poñendo dende técnicos até información ou documentos ou modelos de pregos, de contratos, de cousas polo estilo, que fagan que os concellos non queden sepultados polo medo ante o medo de facer as cousas mal e que os veciños se queixen e cousas polo estilo. Todo iso se pode facer e empresas dispostas a facer as cousas ben, hainas con certeza. Expertos desde o ámbito da investigación que poden dar moitas e boas pistas, hainos con certeza. E asociacións e entidades que poden botar unha man para facer o activismo e a divulgación necesaria, hainas con certeza. Desde logo, as agrupacións astronómicas, da miña, por suposto, pero as outras tamén. E a asociación Magosa, igualmente, non? É dicir, se algún do Concello de Medio Ambiente chama a Hábitat para preguntar que opinades destes dos farois, pois non lles ides decir que poñan moitos, evidentemente. Claro. O consenso é evidente. É dicir, o que hai que conseguir ese consenso tan evidente desde a parte científica e desde a parte do sentidiño e desde a parte cívica se manifeste finalmente nos plenos dos concellos. Pode ser difícil, mas eu nese sentido non son demasiado pesimista, son máis pesimista para outras cousas, cambio climático e demais, que iso vexo máis difícil ou imposible, moito me temo xa nesta altura, non? Mas no caso da contaminación luminosa, eu creo que é un problema tan fácil de resolver. Sí, porque é unha cousa que como a xente ve, como que decíamos antes, un aforro económico, pois obviamente sí que o ven. Se lles dixéramos que pola luz que hai pola noite, pois cada vez hai menos abelaiñas, cada vez vamos ver menos vagalumes, pois haberá xente que nos dirá, bueno, ou que vemos menos estrelas na cidade, dirán, bueno, pois vamos ali ao Monte Xalo da Coruña, vamos po Monte Xalo, que ali seguro que as vemos ben. Obviamente, pero, bueno, o tema económico a xente, pois, velo, máis. Sí, pero vos tamén insistía moito antes no tema dos insectos, e vos sabedes moito máis de insectos que a min, evidentemente, pero que a mí me parece, claro, que, decir, o papel dos insectos na natureza é tan inmenso, é tan xigantesco, e lles debemos tanto, que, claro, pensar nas abelaiñas como se fose as cositas que vuelan aí, que os ecologistas estos pesados se empeñan en proteger. É que comemos as abelaiñas, e das bolboretas, e das abellas, é dicir, é que o filete que comemos cada día
é dunha terneira que comeu unhas ervas que foron polinizadas por insectos. E que, insisto, non hai alternativo, non hai ninguna maquinaria que vai a resolver, que vai a facer de insectos. Dice que realmente na natureza está todo moi ben medido e todo moi ben definido. E cando estragamos algún elo, cando cortamos algunha peza así a lo loco, provocamos uns efectos imposibles de determinar. E acabamos lamentando xa sempre, non? E agora, insisto, que a COVID está moi presente nas nosas vidas e a COVID, claro, o coronavirus é un virus procedente dos morcegos que chega aos humanos pois porque as fronteiras ou as barreiras que separaban a natureza virxe da natureza domesticada e episodiada polos humanos van esmorecendo. E realmente protexer os ecosistemas é tamén unha forma de protexer a saúde das persoas, evidentemente, eso xa o sabemos tamén, bueno, sobre iso non hai dúbidas científicas. Non, unha das cousas que máis nos preguntan cando estamos falando de algún animal é para que serve. Neste caso temos moi claro para que serve calqueira todos os animais e plantas teñen a súa función protexelos, pois é a nosa misión, non? Para eso estamos e somos parte, aínda que non o sepamos, moitos nenos sorpréndense cando lle decimos que nós somos animais. Tamén, eles, claro, sorpréndese, eu non son un animal, si, ti eres un animal e vives neste planeta, polo tanto, tes que rexirte polas reglas do planeta e así, non? Bueno, imos ca seguinte pregunta, que é de Raúl Eslima, bueno, vou traducir, está en portugués, vou traducilo ao galego, con honrosas excepcións. Por exemplo, esta iniciativa do Grupo Naturalista Hábitat, as ONGs non teñen en consideración o tema da contaminación luminosa. Que crees, Martín, que se necesita facer para que adopten este tema da contaminación luminosa? Pois contarlo. As asociacións ecologistas e naturalistas, por suposto, mas tamén as asociacións de veciños e as asociacións de mulleres labregas e a todo tipo de asociacións, é que seguramente o futuro para todas as entidades de base, como dicía ao principio, teña que ver coa colaboración mutua, con non pensar que os que se dedican ás abelaiñas son uns señores raros que cazan abelaiñas polas noites ou que as persiguen con luces e que os que miramos estrelas son uns señores raros que utilizan uns treballos extraños para mirar a lúa. Hai que fomentar a colaboración porque hai moitas áreas de converxencia, no caso dunha entidade como Hábitat, como agrupación é evidente, porque a noite é algo que aproveitamos e disfrutamos as dúas entidades, non? A natureza nocturna existe, claro, é dicir, que, de feito, a maior parte dos seres vivos, sobre todo polo gran grupo que representan os insectos, é de hábitos nocturnos. E coñecer a natureza de noite coñecer a natureza de noite é outra cosa distinta, non? Eu creo que hai que tecer rede, non? Hai que colaborarmos máis entre entidades e asociacións para levar a mensaxe a xente que, en principio, non ten por que saber, porque ninguén nace sabido, ninguén ten por que saber para que sirven os insectos. Ninguén ten por que saber cal é o problema de que desaparezan as abellas, ninguén ten por que saber como afecta a iluminación a fauna e a flora ou como afecta mesmo a saúde humana. Non ten por que saberlo. Saben aqueles que investigan nesas áreas ou aqueles que se informan sobre esas áreas, pero a maior parte da xente sabe outras cousas. E podemos poñernos en contacto para compartir o que sabemos e facerlle ver como teñen que actuar e por que cousas que estamos facendo mal están mal e por que habría que correxilas e facelas de outra maneira. Eu creo que iso é decisivo e pasa por poñernos máis en contacto, por non vivirmos tan de costas entre nós aquí e tamén con outros lugares, non? Raúl, que colaboramos moitas veces, que Galiza e Portugal viven na mesma mancha de luz, non? Evidentemente, o traballo de divulgación sobre a contaminación luminosa hai que facelo
se pode facer tamén conxuntamente. Habría que facer iniciativas desde logo de investigación, por suposto, xa sai, mas tamén de divulgación e de didáctica e de formación que nos expliquen ou que nos permitan explicarnos uns aos outros o problema e cales son as solucións ao problema. E tamén explicarlo sobre todo a xente máis nova, tanto de aquí como de lá e de outros territorios. Tecer esa rede de contactos para compartir o que sabemos e que non nos guardemos o coñecemento e os recursos, os materiais que facemos así como nun petín guardados nun caixón e que ninguén máis saiba deles. O coñecemento ou se comparte ou non serve de nada. Non hai avance de ninguna clase se non se partilla ese coñecemento, non? Claro, se non hai divulgación, non podes pretender que a cidadanía pois aporte nesta, pois non solamente na conservación, senón tamén pois en problemas ambientais, tipo pois reciclaxe, pois eso, a contaminación luminosa, contaminación pois empregar os vehículos, facer certas prácticas que incluso todos fixemos antes de saber que realmente eran malos. Por exemplo, pois certos usos de certos plásticos que ata que non o sabes, quen de nós non empregou purpurina cando éramos pequenos, ata que agora sabemos que a purpurina é, bueno, vou dicir un pouco o demo, non? Entón, claro, unha vez que o sabes, pois é cando tes que actuar, e se a xente non o sabe, nós que o sabemos, temos a responsabilidade de dar esa opción á cidadanía, non, como se fai moitas veces, non reñir e xudgar a unha persoa por facer malas cousas cando realmente é que non o está facendo. Unha vez que o sabe, pois esa persoa pois ten na súa conciencia facelo ben ou facelo mal. Por suposto. Os únicos que hai que reñir son os dirigentes políticos, os que gobernan, porque eles sí que teñen obriga de saber as cosas, e o que non saiban que o pregunten. E se yo informas e non fai caso, a eles sí que hai que perseguirlos e realmente darlles ben a chapa. Pero a xente en xeral é que ten moitas cousas que facer, a xente non pode dedicarse a todo. Hai que poñer as cousas o máis fáciles posibles para que saiba que ten que facer, que pode facer. E que se vayan introducindo algunhas lógicas na cabeza, non? E que se perda o medo da noite, porque coa noite podemos convivir e debemos convivir. E non pensar que a única maneira sensata de xestionar a noite é acabar con ela iluminando e convertindo a noite nun centro comercial. Non? Os centros comerciais son unha pésima idea en xeral. A noite é unha boísima idea natural, non? E necesitamos preservala como é. En ese sentido, todo o que vaya por aí, todo o que vaya por divulgar, por dar a coñecer esa natureza nocturna, por convencer a xente de que, ainda que non sexa moi consciente que o que está facendo na súa casa, nos castros ou nos mallos, onde sexa, que esas farolas que están iluminando esas rúas poden estar provocando efectos na zapateira, mas tamén na terra xa. É importante que iso se vaya asociando para que a xente entenda, insisto, que a iluminación, que a luz artificial é un axente contaminante, como son os combustibles fósiles. Ninguén estraga ninguén. En xeral entendemos que non debemos estragar estúpidamente combustibles fósiles e que hai que usalos, se non queda máis remedio, pero hai que usalos con sentidiño, non gastalos gratuitamente porque tiñen un efecto. E coa luz pasa exactamente o mesmo. A luz que non... Se a luz non é necesaria, o mellor que podemos facer con ela é apagala directamente, sin máis. E que non hai outra. E as luces que si son necesarias, pois usémolas como debe ser, con as características axeitadas. Mas todos os demais, fora con elas, non fan falla para nada. Iluminar, como esa ponte, hai unha foto que puña antes da ponte de Rande. A quen foi? A que individuo se ocurriu iso? É dicir, quen pode pensar que iso, xa, para além da aberración ecolóxica, que criterio estético tivo a persoa que decidiu que poñerlle esas feixes de luz a ponte era unha idea interesante en termos turísticos? E ainda que a alguén se ocurra, como non hai ninguén que o pare e que mira, pero te das conta que isto ten uns efectos ambientais moi potentes e que, polo tanto, o suposto beneficio estético, bastante discutible no meu punto de vista,
palidece contra o efecto sobre as aves, os anfibios, que non falamos de anfibios, pero iso é de outro mundo aparte, os insectos, etcétera, etcétera. Efectivamente. Ese é un poquinho o traballo que temos que facer. Bueno, creo que non hai ninguna pregunta máis, así que, bueno, pois se che parece ben, vamos a dar rematado a charla. Non sei se tes algo máis que engadir. Non, quen queira que contacte connosco, que queira saber máis, ou que se alguén queira exposición, queira levar a algún sitio, que contacte connosco, que para calquera cousa estamos ao vosso dispor, e ao dispor de todo o mundo. Bueno, tedes abaixo aquí a dirección para poder poñervos en contacto con IO para todas as preguntas que tedes sobre este tema e outros moitos. Bueno, eu para despedir a Martín agradecer moitísimo a agrupación IO por facervos a todos esta maravillosa charla, é un tema super importante. Quería tamén agradecer aos meus compañeros do grupo, bueno, a todos en xeral, pero en especial a Andrés, que estivo detrás de toda a xestión, e a Manu, pois que é o noso realizador virtual para estas charlas. E tamén a todos vos que nos estades escoitando, creo que hoxe quedou bastante claro a importancia da contaminación luminosa. Moitos de vos que vos gustan al ver os lucecús, os vagalumes, decir que a contaminación luminosa é un dos principais da segunda en Europa, a segunda causa da desaparición dos lucecús. Bueno, estou todo dicindo porque fai pouquiño que estiven falando na radio con Martín sobre este tema, e tamén porque estive en contacto con unha asociación que é Gusanos de Luz, que traballa polo estudio mellor coñecemento destas especies que temos en España, que moitas son descoñecidas. E sen máis, eu creo que xa está todo. Vémonos na seguinte, que é moi pronto, máis pronto é mañán, que imos falar sobre o 10º aniversario da Fundación Fragas do Mandeo, que xa estiveron fai unhas semanas falando do seu traballo en custodia do territorio, e mañán imos pois un poquinho celebrar todo ese traballo que están facendo, e tamén dicirvos que tedes o fallado de Hábitat Protexe, que é unha páxina web que fixemos para recaudar fondos para a custodia do territorio. A custodia do territorio é a traducción e conservación da natureza e dos nosos espazos. Entón, ali, nesa páxina web, podedes encontrar non somente artículos que foron cedidos por socios do grupo, senón tamén, pois, experiencias naturalistas. Así, pois, todo o que se recaude vai ir íntegramente ás entidades de custodia de territorio que escollades. Isto mañán volverémolo a repetir, pero aproveitamos que estamos hoxes en directo para comunicarvos. Bueno, sen máis, Martín, moitísimas gracias, eu desfrutei moitísimo da charla. Espero que nos vexamos non somente online, senón tamén para ver estrelas, que dentro de pouquiño son as Perseidas, unha cita super importante para poder ver estrelas. Así que, sen máis. Moitas grazas a vos, estamos encantados de colaborar convosco que con calquera outra asociación e calquera outra entidade. Temos que, insisto, facer máis cousas xuntos e xuntas. Pois moi bo traballo que estades facendo, a verdad. Graciñas por todo. Grazas a vos. Bueno, ata a seguinte. Graciñas, chao.